Unha veciña de Arcos resultou ferida leve ao seirse da vía o vehículo que conducía. O accidente producíase ao redor da unha e media da tarde neste tramo de curvas da estrada Lugo Pez 1809 Chantada Antas, entre a parroquia de Fornas e Mariz. A muller viaxaba xoa neste Citroën Saxo matrícula Lugo 9130W. Viña de Chantada e dirixease cara a súa casa. Segundo nos contou o marido que se achegou ata o lugar do sinistro, a súa dona dixolle que lle fallaran os freos ao vehículo. Deu a curva e viu que subía outro coche. Para evitar o choque, botouse fora da estrada por ao lado menos perigoso, freando finalmente contra a maleza, cun balado e un carballo, quedando o coche como amosan as imaxes. A muller, en principio, non sofre danos graves, tan só un golpe producido polo cinturón de seguridade e do airbag, que saltou co impacto. Foi trasladada en ambulancia ao ambulatorio chantadeino Chantadino para facerlle a revisión pertinente.